Pois nada, bo día a todos e a todas, bo día tamén a xente que nos ve polo streaming. Imos a dar comenzo á acción de contas dos acordos adoptados hoxe en Xunta de Goberno como cada venres e logo poñeme o voso dispor para calquera aclaración dos mesmos ou de outras cuestións que afecten a cidade, o país, o Estado, a Europa, o mundo. Empezamos, como sempre, cos primeiros puntos vencellados á área de espazos cidadáns, dereito a vivenda e mobilidade, área urbanística, con varias licencias. Non hai unha licencia para executar obras de demolición dun tellado e bloque de accesos a plazas de aparcamento na rúa García Prieto. Hai tamén unha autorización á excepcionalidade do cumprimento das condicións de habitabilidade para a instalación de 2 ascensores nun edificio da avenida de Lugo. Hai unha licencia para executar obras de construcción dun edificio de 32 vivendas no Castiñeiriño, no SUM 11 do Castiñeiriño. Hai tamén unha execución parcial dunha sentenza dunha parcela do SUM 5 da Muíña, unha sentenza que é do ano pasado, 2016, e que ven de anos anteriores e que é do xurado de expropiación de Galicia e que obriga o Concello a pagar 115.000 euros a unha serie de particulares polo acordo que no seu momento se dera de expropiación. Estos 115.000 euros a maiores xa están contemplados nos orzamentos deste ano, porque había esta estimación, a sentencia do ano pasado, e é desos regalos agradables que nos encontramos nas sentencias e que imos abonando como vos pagadoriños e pagadoriñas que somos. E hai tamén, nos seguintes puntos, o inicio do que viría a ser da solicitude da avaliación ambiental do plan parcial en Monte de Vidán, na zona de Vidán, no SUM 8, se está iniciando a tramitación dese plan parcial, que logo no seu momento, en caso de seguir todos os procedementos, xa será presentado. Hai tamén varias accións de contas, de acordos que se foron adoptando na área tamén de espacios cidadáns, resolucións do mes de agosto relativas unha a unha segregación e unha cesión dunha parcela solicitada pola Asociación de Pais de Alumnos do Xardín da Infancia de Santa Marta, que fora incluso adoptado en acordo plenario. Hai tamén unha cesión de uso na Escola Unitaria de San Marcos para a Asociación de Persoas Sordas de Santiago, e é un acordo que se adoptou tamén no mes de agosto e que se dá conta a Xunta de Goberno. E hai tamén outro acordo, tamén do longo do ano 2017, que a solicitude tamén dunha cesión de uso da parcela do SUM 14 transpasional, que é para a Asociación Sarela, que tamén forma parte dos compromisos do Concello. Nos 3 casos son compromisos adquiridos ao longo do ano con diferentes entidades. No seu momento xa se dictaron as resolucións e era necesario pasarlas por Xunta de Goberno e dar conta das
das mesmas. Hai tamén o inicio da contratación dun proxecto dos orzamentos participativos moi demandado, que foran os parques infantís cubertos da zona de Fontiñas e de Castiñeiriño. Foron proxectos máis votados no que foron no seu momento os orzamentos participativos, e se inicia a contratación por un orzamento que ronda os 200.000 euros, 199.650 euros para a cobertura de 2 parques infantís en esas zonas. Formaba parte tamén de demandas dos grupos cos que se pactaron os orzamentos o ano pasado, tanto do BNG especialmente como do PSDG. Hai unha solicitude dunha subvención á Xunta relativa á contratación de axentes de emprego e desenvolvemento local para 2017-2018 por unha cantidad de 28.420 euros. Hai tamén a aprobación do convenio co Obradoiro que figuraba nos orzamentos para este 2017 por 65.000 euros. Hai tamén a resolución do que foi no seu momento a convocatoria pública para a concesión de subvencións de cooperación ao desenvolvemento para o ano 2017. Hai unha resolución de 6 proxectos por 90.000 euros. Sabedes que é a primeira vez que hai unha convocatoria deste tipo, onde participou tamén a Xunta e outro tipo de entidades, e é a primeira vez que o Concello de Santiago habilita unha liña de concesión de subvencións de cooperación ao desenvolvemento e será presentada por Concha Fernández, o que foron os 6 proxectos, un máximo nos proxectos de 15.000 euros, non todos teñen o máximo, e afecta a diferentes entidades. Lembro o nome de algunha delas, Vicente Ferrer, diferentes entidades e diferentes actuacións en diferentes partes do mundo. Será presentado por Concha Fernández en rolda de prensa. Hai unha dación de contas tamén do que foi un anticipo de transferencias finalistas da Xunta para o financiamento dos servicios sociais comunitarios do Concello, 126.000 euros. Hai un adianto ou un primer pago do que foron o 5º concurso de proxectos de publicidade comercial en galego, que fora o mercado de abastos e el imperfecto. Cada un deles recibira 5.000 euros por unha campaña publicitaria de dinamización en galego, e hai un adianto, creo que de 1.000 euros para facer frente aos primeiros pagos. Hai a dación de contas do que foi no seu momento a sinatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o USC para o condicionamento do campo de fútbol do Campus Vida, que, como sabedes, o Concello cofinancia con outras entidades e que vai a poder disfrutar para o deporte federado, tanto do rugby como do fútbol, unha vez rematado as obras, e era necesario dar conta a Xunta de Goberno. E logo, dentro das relacións de urxencias, hai unha ampliación do que é o Comité de Seguimento dos fondos da EDUSI, a petición dos axentes interesados en estar nese Comité de Seguimento, que se amplía a un maior número de entidades. Está a Plataforma polo Emprego, está a Cámara de Comercio e de xeitos rotatorios 3 grandes sindicatos, UGT, Comisións e CIGA, no que será ese Comité de Seguimento de execución dos fondos. Hai tamén un cambio na dirección do contrato de construción do que vai ser un aparcadoiro provisional disuasorio no Parque da Sionlla, financiada con fondos privados, pero de natureza pública, aínda que lle dé servicio a varias iniciativas privadas ali. Faise un cambio de dirección das obras que van a empezar agora, pero xa están axudicadas, xa está o contrato asignado, de Ranedo, de Toño Ranedo a Diego Briega. Hai tamén a proposta do Departamento de Educación para o veredito do xurado 10º Premio Internacional de Compostela para álbums ilustrados, e aprobouse tamén todas as subvencións ao deporte federado. Estamos a falar de 250.000 euros, 249.999 euros para 60 entidades de deporte federado da cidade. Creemos que é unha das cantidades máis altas acadadas en subvencións ao deporte federado, e, con todos estes acordos foron os que se adotaron hoxe en Xunta de Goberno. Preguntas sobre as mesmas ou pasamos a outro tipo de preguntas? Onde estarán os parques cobertos? Pois hai que contratalos. Hoxe se inicia o expediente de contratación, 2-3 meses, e logo hai que executalos, non? É dicir, estamos en outubro, calculade no primer trimestre do ano que ven. A execución empezará seguramente antes,
ao mellor non en 2-3 meses. Preguntas, cuestións sobre isto, sobre outras cuestións que querades plantexar? Quería que fixera unha primeira valoración dos poucos datos que hai sobre os orzamentos da Xunta de 2018. Sabíamos esos 5,5 millóns de euros de ampliación no xuse da nova facultade, os 3 millóns do Xacobeo. Non se sabe máis, pero... Bueno, a verdade é que non temos suficientes datos para facer unha valoración minimamente solvente máis alá que esas cuestións que se van sabendo de actuacións puntuais que se valoran positivamente, pero como sabedes hai outro tipo de cuestións que afectan á cidade e que teñen que ver, bueno, pues, co espazo de diálogo co presidente da Xunta e ca propia Xunta, non? Estamos a falar da partida de capitalidade, das aportacións en diferentes ferramentas da capitalidade e de outro tipo de actuacións en grandes infraestructuras. Bueno, estamos do protocolo, da actuación dos camiños de Santiago, bueno, moitísimas cuestións, non? É dicir, eu creo que no momento en que teñamos un borrador ou polo menos o documento a debate na súa totalidade poderemos facer unha valoración. Mentras tanto, imos tendo pílulas concretas, pero tampouco sin moito coñecemento do que é a totalidade da aposta que se fai por Compostela. Alguna pregunta máis? Queredes preguntarme algo do pleno, xa que logo comparece Agustín para crucificarme, para que teñáis tamén un corte meu? Bueno, eu sí que quero facer unha valoración do pleno de onte, non? Porque ademais de longo foi bastante desagradable, non? E sí que quero fixar unha posición, non? Eu coido que o Partido Popular ten unha sensibilidade peculiar, tanto para as cuestións que escoita, das críticas que se fan do resto dos grupos para as cuestións que di. Creo que no día de onte o Partido Popular traspasou moitas liñas nas súas intervencións públicas, tanto nas intervencións do portavoz suplente Alejandro Sánchez Brunete, no que foi a comparecencia da concelleira María Rozas. O señor Brunete normalmente nos regala intervencións nas que asevera directamente irregularidades que logo co paso do tempo quedan demostrados que non son tales. Teno feito con Jorge Duarte, teno feito con Sanduro, con Rafa Peña, onte con María, e o fai sin ningún tipo de vergonza nin enmenda a posteriori cando se demostra que iso non é así, non? Esa maneira de facer política difamatoria de maneira permanente e de solicitar comparecencias nas cales o que menos importa é o que ten que decir que comparece, pois forma parte da práctica do Partido Popular en facer política, non? E logo, sí que me gustaría sinalar unha cuestión. Eu creo que se pode debatir de todo na corporación municipal e fixar posicións políticas. O que pasa é que eu creo que as intervencións de onte están os vídeos e os audios do señor Agustín Hernández en algunha das mocións que se debatiron traspasaron todos os límites, non? Vencellar apostas polo diálogo con actos vandálicos na cidade, como se fixo, insinuar directamente un vencello da miña persoa ou do goberno municipal aos actos vandálicos por defender posicións políticas lexítimas, confundir o que é o respecto ao marco legal, institucional e xurídico político co que eles entenden como un espacio de adhesión ao Partido Popular que eu non estou disposto a asumir, pois instrumentalizar incluso os corpos de seguridade do Estado nas súas mocións e nas súas iniciativas. Eu creo que traspasan determinadas liñas e reflicten o momento que estamos a vivir, non? Non todo vale, e eu o que sí que lle pediría ao Partido Popular é que sume máis os espacios de diálogo, de distensión, de non criminalización das posicións dos demais, que esa posición que están a ter que me resulta bastante impresentable. Vale. Vos lo digo porque xa sabredes do que vos falo cando comparece Agustín Hernández. E se queredes calquer corte ou calquer contrarreloj,